Co fin de dar a coñecer se cabe aínda máis dous dos espazos máis visitados do municipio. A Concellería de Turismo que dirixe Ramón Doval vai organizar durante os meses de agosto e setembro visitas guiadas gratuitas ao Parque Periurbano de San Roque e o entorno do Miradoiro da Pedra da Rá e o Castro da Cidá. Hoxe presentamos desde a Concellería de Turismo a posibilidade de coñecer máis de cerca o noso municipio a través de un servicio de visitas guiadas. Estas visitas regulares levanse a cabo no Parque Periurbano de San Roque todos os martes e do Miradoiro da Pedra da Rán e o Castro da Cidade todos os venres dos meses de agosto e setembro. Digamos que este tipo de servicios tamén se ofrecen durante todo o ano, pero dunha forma máis regulada. Cando hai demanda, pois fanse este tipo, digamos, de actuacións. As visitas ao Parque de San Roque terán lugar todos os martes, de 11 a 12:30, e as da Pedra da Rá e o Castro da Cidá desenvolveránse os venres á mesma hora. Os martes, en horario de 11 a 12:30, o que se vai a facer é a visita guiada ao Parque Periurbano de San Roque. Esta visita o que comprende o Centro de Interpretación Arqueolóxica, onde hai unha exposición interactiva e didáctica, posto que temos en conta que normalmente a este grupo de visitas guiadas acoden persoas de diferentes idades e moi heteroxéneas, co cal sempre adaptamos a linguaxe e os contidos ao tipo de grupo. Por outra parte, todos os venres tamén teríamos as visitas ao Miradoiro da Pedra da Rá e ao Castro da Cidá. E o que facemos é quedar no Miradoiro da Pedra da Rá, se explica todas as vistas, como se reformou ese miradoiro, que foi a cargo do arquitecto Carlos Xoane, a gran variedade de premios que se acadaron. Para máis información e reservas, compre contactar coa Oficina de Turismo do Malecón no teléfono 981 87 3007 ou no enderezo electrónico oficinaturismo@ribeira.gal.